asombrosas irregularidades. Só unha pena, un val, unha fractura, un dramático adallo, un aceno. As saqueadas xoias dos cimentos, as cheminés arrasadas polo lume, os restos, cacharros que non foron aínda clasificados pola súa orde de aparición ou tamaño. Tal unha bella bolsa de supermercado semellas. Un ferro, a me ferir indiferentemente a filosofía que proclamo para egocéntrica investigación dos mortais desesperos. Fermosa é a paisaxe nas eras, por diante esquiva inclinación do rostro.